Paula Carballeira naceu en Maniños, Fene, no ano 1972. É unha destacada escritora, actriz, directora teatral e narradora oral que desenvolve gran parte da súa obra en lingua galega. Estudou Filoloxía Hispánica e especializouse en arte dramática na Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, forma parte da compañía teatral Berro Bam Bam, onde participou en numerosos proxectos como actriz, directora e guionista. Ao longo da súa traxectoria publicou máis de 20 libros de literatura infantil, xuvenil e teatro, entre os que destacan Esmara, O Refugallo e As alumnas. Tamén é unha das narradoras orais máis recoñecidas de Galicia, levando os seus contos e espectáculos a festivais de diferentes países. En 2023 recibiu o Premio Nacional de Literatura Dramática pola súa obra As alumnas, na que recupera a figura da pedagoga galega María Barbeito e reivindica unha educación libre, igualitaria e baseada no pensamento crítico. Este galardón consolidouna como unha das voces máis importantes da literatura e do teatro galego actual. As alumnas é unha obra teatral que recupera a figura de María Barbeito a través dos recordos de dúas das súas antigas alumnas, Rosa e Elvira. A obra sitúase en dous tempos diferentes. Por unha banda, mostra os anos da Segunda República, cando María Barbeito impulsaba unha educación innovadora baseada na liberdade, na igualdade e no desenvolvemento do pensamento crítico. As súas alumnas aprendían nun ambiente moi distinto ao habitual da época, onde se valoraban a curiosidade, a cultura e a participación. Por outra banda, a historia trasládase aos anos posteriores á Guerra Civil, onde Rosa e Elvira lembran aquela etapa da súa infancia e reflexionan sobre os cambios políticos que afectaron as súas vidas e ao proxecto educativo que defendía a súa mestra. A chegada da ditadura puxo fin a moitas das ideas renovadoras e provocou que numerosas persoas comprometidas coa educación e o progreso fosen silenciadas. A través das conversas e lembranzas das protagonistas, a obra amosa a importancia da memoria, o valor da educación e a pegada que unha boa mestra pode deixar nos seus alumnos. As alumnas é unha homenaxe ás mulleres que loitaron por unha sociedade máis xusta e ao poder transformador do ensino. Elvira simboliza a adaptación ás circunstancias impostas pola ditadura. O medo ás consecuencias de expresar as súas verdadeiras opinións leva a actuar con cautela e a aceptar as normas establecidas. Co paso dos anos, acaba asumindo o papel tradicional que a sociedade reserva para as mulleres, centrando a súa vida no fogar e evitando cuestionar publicamente a censura ou os valores impostos polo réxime. A súa figura reflicte a situación de moitas persoas que, para poder continuar coas súas vidas, optaron polo silencio e a conformidade. Rosa, en cambio, representa a fidelidade aos ideais aprendidos na escola de María Barbeito. Aínda que tamén sufriu as consecuencias da ditadura, mantén vivo o recordo dunha educación baseada na liberdade, na igualdade e no pensamento crítico. Sente unha fonda tristeza por todo o que se perdeu, pero non renuncia a reivindicar aqueles valores. A súa voz convértese nunha forma de resistencia fronte ao esquecemento e nunha defensa do legado de María Barbeito. As alumnas pareceume unha obra moi interesante e emotiva porque non só conta unha historia, senón que tamén nos axuda a comprender unha parte importante da nosa historia. Gustoume especialmente como a través de Rosa, Elvira e María Barbeito se mostran diferentes formas de vivir os cambios provocados pola Guerra Civil e a ditadura. A obra fai reflexionar sobre a importancia da educación, da liberdade de pensamento e da memoria histórica. Ademais, pon en valor o papel das mulleres nunha época na que tiñan poucas oportunidades e moitas dificultades para expresar as súas ideas. O que máis me chamou a atención foi o contraste entre Rosa e Elvira, xa que representan dúas maneiras moi distintas de afrontar a represión. Iso fai que os personaxes resulten máis humanos e realistas. En xeral, considero que As alumnas é unha obra necesaria
porque recupera historias que non deberían ser esquecidas e transmite unha mensaxe moi actual sobre a importancia da educación e da liberdade.